Bom, pois empezamos entón. Benvidas de novo a todas as persoas asistentes tanto presencialmente como a través do canal de YouTube da Rede Galabra a este segundo encontro do libro galego. Quizáis algunhas das persoas que están aquí non o saiban, mas esta xa é a segunda edición dun evento no cal pois tratamos de facer unha diagnose un pouco do que é o mundo do libro galego, todos os polos que afectan pois desde a creación a mesa anterior pois a distribución de libros, aos sectores profesionais como ilustradoras, librarías, etc. Estou neste caso falando do anterior encontro. Nesta edición o que facemos é atender a tres polos que non foron aos cales non puxemos tanta atención por cuestións de formato na anterior edición, que son a mesa que acabamos de ter agora de distribuición, agora mesmo a crítica literaria, que é unha pata que quedou un pouco sen atender, e pola tarde xa teremos as bibliotecas de diferentes escalas, digamos. Teño aquí comigo a Ánxela Lema, que estivo durante varios anos na plataforma de crítica feminista Sega e ademais é investigadora, ten unha visión digamos de conxunto bastante privilexiada pois do que é a crítica literaria e sobre todo a crítica feminista, os estudos queer, que é un pouco o seu campo de especialización investigador. Será que fala en primeiro lugar. Despois, se temos por aí o programa, porque a verdade é que modifiquei a orde que aparecía no programa, porque me pareceu que as notas que enviara a Ánxela eran quizáis un pouco máis abranxentes e despois podíamos ir a casos máis sectoriais ou máis concretos. Entón, en segundo lugar, sería Ima Otero, que ven en representación da Asociación Galega da Crítica, e por último, César Lorenzo, que viría en calidade de crítico literario principalmente polo seu labor na revista digital Biosvalli. Entón, sen máis, Ánxela, podes comezar. A dinámica, repito, son 15-20 minutos por persoa, digamos, para unha exposición así inicial. Non teñen por que ser consumidos os 15 ou 20 minutos. Despois, o interesante é que esa hora que nos falta, pois dialoguemos, confrontemos diferentes posicións e vexamos o que pode sair de aquí. Entón, Ánxela, cando queiras. Vale, pois moitísimas grazas, Lucía. En primeiro lugar, agradecer principalmente ao profesor Roberto San Martín e a ti, que fostes as persoas que contactaron comigo por ter a ben contar comigo hoxe, porque non tiña moi claro no primeiro momento se teño grande cousa que achegar nesta cuestión, así que para mí foi así como un pouco un reto preparar esta intervención e vou ver se cumplo un pouco cos obxectivos ou cas preguntas ou cas inquedanzas que tedes. Quixen como facer así como un título para a miña intervención como repensar a crítica literaria galega, desafíos e posibilidades dun sistema literario en tensión. Irei desenvolvendo en que sentido falo de tensión no tempiño que vou falar. E o que intentei preparando esta intervención foi tentar dar resposta pois ás preguntas que me lanzou Roberto, que foron pois cales son as principais fortalezas, oportunidades, debilidades e ameazas que, segundo o meu punto de vista, caracterizan a crítica literaria galega na actualidade. Entón, pois quixen como dividir a intervención nestas mesmas partes que el me pedía, engadindo así como un subtítulo a cada unha. En primeiro lugar, pois fortalezas, as raíces que aínda aguantan, oportunidades, o tren pasa agora, subimos ou quedamos, debilidades, as pedras ao noso propio zapato, ameazas, aviso, perigo á vista. Despois pasarei a unha serie de propostas, que titulei así como Hora de mover ficha, propostas para un futuro crítico, e rematarei con as conclusións, mas sempre co ánimo de, pois como fixamos agora na primeira tanda, de ir conversando entre todas. Ademais, moitas das cousas que traio xa foron saindo, o que levou, porque estamos así como todas conectadas, non parece. Entón, comezando con esta primeira parte, que simplemente isto vos lo poño aquí como para que sexa máis fácil seguir as diferentes partes nas que dividirei a miña intervención. Nesta primeira de fortalezas, as raíces que aínda aguantan, estaba pensando como cales podían ser para min, segundo o meu punto de vista. Isto vai ser un diagnóstico
super humilde, xa digo, despois xa diredes, xa criticaredes todo o que querades criticar. Entón, intentei sinalar como a crítica literaria, que sabemos que é un espazo fundamental non para a construción e reconfiguración constante dos sistemas literarios, que non só actúa como mediadora entre obra, autoría e lectorado, senón que construe decisivamente a creación de valor simbólico, a consolidación do canon, a circulación de discursos e a interpretación da literatura desde claves sociais, políticas ou culturais. No contexto galego en concreto, a literatura vive en permanente tensión entre normalización e resistencia. A crítica aquí adquire un papel estratégico o que compra atender. Isto tamén o iré desenvolvendo máis. Un dos principais activos da crítica literaria galega, baixo o meu punto de vista, é a tradición consolidada. Aquí penso, por exemplo, en Ricardo Carballo Galero, Xoán González Millán, despois en teóricas da crítica para min moi referentes como foron no seu momento Carmen Blanco, Elena González, que nos proporcionaron unhas ferramentas analíticas propias, cunha forte componente ideolóxica e unha aposta clara por unha lectura contextual, nacional, de xénero, etc., atravesada sempre pola defensa da lingua. Esta tradición non só consolidou unha metodoloxía crítica, senón que tamén deu lugar a unha interpretación da literatura como práctica inserida nun proxecto nacional e cultural. Nesta liña, outra fortaleza que tamén quería destacar é a existencia de publicacións especializadas que con maior ou menor continuidade funcionaron como plataformas de debate e reflexión crítica. Estou pensando aquí en Grial, Madrigal, o Boletín Galego de Literatura, etc. Ademais, nun terceiro lugar, o tecido institucional, estou pensando aquí tanto en premios literarios como a Asociación Galega da Crítica, Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, centros de investigación das diferentes universidades galegas, que contribúen a manter un mínimo ecosistema de produción crítica, mesmo en condicións adversas como as que vivimos. Canto a oportunidades, quixen sinalar en primeiro lugar a internacionalización da literatura galega como unha grande oportunidade, é dicir, a crecente traducción de obras a outras linguas, a presenza da literatura galega en feiras internacionais e o interese de outros sistemas literarios por coñecer a produción galega, ofrecen a posibilidade de desenvolver un tecido crítico transnacional, que dialogue con paradigmas externos e que cuestione a autorreferencia e amplíe as perspectivas interpretativas. Esquecín decir que me encontro sumamente mal, se non me vedes moi lúcida ou moi tal, débese a que non estou moi ben físicamente. Iso como primeiro paso. Por outro, para min, se callar dos máis interesantes, sería os espazos digitais en galego, emerxentes nos últimos tempos, que están a democratizar o acceso á crítica. Aquí estou, por exemplo, pensando na emerxencia de perfis que analizan, de perfis, por exemplo, de redes sociais. Aquí temos, ademais, presente a Violeta, con ese espazo como Literalupa en redes sociais como Instagram, penso tamén en Maza da Horta, que analizan libros, comentan tendencias ou propoñen lecturas alternativas e que permiten a incorporación de novas voces, moitas veces alleas ao ámbito académico ou institucional, pero cunha notable capacidade de interlocución e de formación, sobre todo, que isto para min é máis importante, formación de comunidade lectora. Compre destacar tamén a presenza cada vez maior de enfoques críticos, feministas, queer, poscoloniais, que non só permiten revisar o canon desde fora das lóxicas tradicionais, senón que contribúen a unha interpretación máis plural, complexa da literatura galega, facendo visibles tamén aquelas voces que históricamente foron silenciadas, foron marxinais, ou tamén obras tamén actuais que é importante que leamos desde marcos teóricos moi situados e non desde a perspectiva cis-heteronormativa clásica. Finalmente, a crítica literaria galega contaría cun potencial de colaboración interuniversitaria que podería ser decisivo. Sobre iso tamén poderíamos falar, de que rede sería importante tecer entre as diferentes universidades para xerar proxectos con maior impacto social e mediático. Canto a... Non sei se estou indo moi rápido ou se ides ben, vale? Canto a debilidades... Escasos 7 minutos. Ah, maravilla. Perfecto. Canto a debilidades, subtituleino como as pedras o noso propio zapato.
non? Por que falo diso? Un dos principais problemas que arrastra a crítica literaria galega, creo que podemos imaginalo, pois é a precariedade estrutural que padece, non? É dicir, a meirande parte das persoas que realizan crítica fano de xeito altruísta, en condicións laborais fráxiles e sen apoio económico, non? A cultura galega en xeral, non? Que todo é un pouco por amor á cultura, non vemos un peso nunca, non? Isto imposibilita a profesionalización da crítica e limita a súa capacidade de intervención social, non? A isto hai que engadir a escasa presenza da crítica nos medios convencionais. Isto vimos, ademais, non? O forte impacto que se está vendo, quero dicir, estou pensando aquí, por exemplo, nun espazo que foi sempre de referencia para todas nós, como foi o Diario Cultural, non? Que todas sabemos, pois, o grande ataque, a grande intervención terrorífica que fixeron nese espazo, non? Que era tan referente para todas, non? A crítica foi aparecendo tamén dos xornais impresos, evidentemente seguimos contando con espazos, pero son os de menos, non? Das radios públicas, como veño de sinalar, da televisión, aínda ben que contamos, por exemplo, co espazo do zigzag, non? Da reflexión literaria que poden facer aí, non? É dicir, espazos que contribúen non só a visibilizar obras e autorías, senón tamén a artellar un campo literario co mínimo necesario para que a literatura circule e se debata, non? Que estea viva, non? Outro aspecto importante é o volume, xa indicamos, o supervolume de publicacións que existe e que dificultan realizar un seguimento crítico continuado, de calidade, etc. É dicir, hai unha grande dispersión e aceleración do mercado editorial que fai que moitos libros pasen desapercibidos, porque a vida do libro, como comentabades, é mínima, non? E moitos libros pasan desapercibidos completamente, non? Ou que caemos en análises meramente superficiais, non? Compre sinalar tamén a dependencia das lóxicas editoriais dentro do sector da crítica, é dicir, ao tratarse dun sistema pequeno é habitual que existan relacións de proximidade entre autoría, crítica e editoras, e que teñamos un pouco a percepción ás veces, ou eu polo menos falo por min, de que é todo así un pouco de andar por casa, non? De que non podemos falar mal as unhas das outras, non? Isto provoca un contexto de autocensura, non? No que a crítica independente e rigorosa se percibe como un acto de deslealdade ou como unha intervención que pode debilitar un sistema xa vulnerable. É dicir, como somos un sistema tan pequeniño, pois parece que se facemos crítica que sexa positiva, porque senón xa vamos a dinamitar todo, non? Nese sentido, falo da pedra no noso propio zapato, porque non estamos facendo da crítica algo digno, en fin. E, por último, salienta a escasa relación co espazo lusófono, que tamén se sinalou, especialmente coas literaturas de Portugal ou Brasil. Esta desconexión empobrece o horizonte crítico e limita as posibilidades de comparación e aprendizaxe mutua dentro dun sistema literario que, por historia e afinidade, podería formar parte dun espazo máis amplo de interlocución. Ben, iso canto ás debilidades. É como abrir melóns e despois xa veremos o que nos interesa profundizar. Sí, pero vou abrir aínda máis. Ameazas. Aviso, perigo á vista. As ameazas, que, baixo o meu punto de vista, puiden reflexionar que cernen a crítica literaria galega, son múltiples e están interconectadas, non? Dunha banda, xa sinalei, a crise dos medios culturais tradicionais, que supón a desaparición ou redución de espazos que antes funcionaban como plataformas para a reflexión literaria. Isto tradúcese nunha menor presenza pública da crítica e nun illamento progresivo das voces críticas máis consolidadas. Claro, isto conecta coa situación da lingua galega, marcada por unha perda progresiva de falantes e pola sustitución, obviamente atravesada polas políticas do goberno do Partido Popular, que evidentemente non nos vai axudar en nada, e pola sustitución lingüística no eido xuvenil, porque isto afecta directamente á capacidade de renovación xeracional da crítica, non? Porque tamén podemos falar da media de idade do sector da crítica galega, non? Entón, que non hai, temos que ver de facer canteira, non? A dificultade para acceder a públicos amplos en galego compromete o futuro mesmo da práctica crítica. A endogamia do sistema literario é outra ameaza estrutural. A crítica tende a evitar o que xa dicía, o conflito, por medo a deteriorar relacións profesionais ou
ou persoais, pois somos un sistema tan feble, tan precario, pois que actuamos con moito medo porque hai que comer, non? Pagar o aluguer. Esta dinámica de complicidade entre autoría, editoras e crítica impide a creación dun espazo de discusión libre e autónomo e favorece unha crítica amable, pouco exixente, que renuncia á súa dimensión transformadora. A homoxeneidade discursiva tamén resulta preocupante, baixo o meu punto de vista, é dicir, moitas voces críticas reproducen consciente ou inconscientemente os mesmos marcos de interpretación, os mesmos referentes, os mesmos estilos, non? Ás veces, como bótase de menos como lectora de crítica, como marcos frescos, non sei. Isto provoca, como parece como un pouco como o da marmota, que ás veces parece que nos estamos citando as unhas ás outras as mesmas voces todo o tempo, non? Isto provoca unha perda de diversidade no debate e dificulta a emerxencia de novos paradigmas interpretativos. Aquí, se mo permitides, pois sí que quero facer referencia ás compañeiras da SEGA, non? Que abriron un espazo no seu momento que era moi necesario, non? Un encontro de crítica desde unha perspectiva feminista, que non había un espazo propio semellante ata ese momento na Galiza. Por último, pois esta cultura da inmediatez, promovida polas redes sociais, pois favorece unha lectura superficial moitas veces, non? Unha crítica de consumo rápido que rexeita a complexidade, non? A lóxica do gústame non me gusta, non? Que sustitúe en moitos casos pois análise argumentada, non? Convertendo a crítica nunha extensión da mercadotecnia editorial ou da autopromoción. Esta análise deixa ver que a crítica literaria galega que se atopa nun momento de encrucillada, non sei se se atopa agora ou xa se leva atopando moito tempo, non sei, mas eu como tiven que preparalo para hoxe. A súa consolidación depende da capacidade que teñamos colectivamente para enfrontar as súas debilidades e ameazas. Ante isto, non? Porque tamén no sistema galego caemos moito na crítica, pero en non facer só en criticar. Entón, eu estiven pensando en propostas para un futuro crítico, non? Super humilde, quero dicir, non vou solucionar nada aquí agora, mas é para traer debate, non? Entón traía como 4 grandes propostas. Dame tempo? Sí, vale. Unha primeira que sería a creación de premios de crítica literaria para contidos en distintos formatos, é dicir, para artigos, ensaios, podcast, contidos digitais, non? A posta en marcha dun ou varios premios específicos de crítica literaria tería un duplo obxectivo, dunha banda visibilizar a práctica crítica e doutro dignificala como actividade intelectual, non? Estes premios deberían recoñecer non só traballos en formato tradicional, senón tamén iniciativas innovadoras en espazos digitais, como os que fai a nosa compañeira Violeta, non? Tamén como unha forma de alentar e de recoñecer parte do traballo que fan moitas persoas de maneira altruísta, non? En segundo lugar, promoción de podcast especializados en literatura galega cun enfoque crítico e accesible. Por que? Porque os podcasts hoxendía agora xa é o chiste de antes era de que en Galicia todos somos poetas, pois en Galicia todos somos poetas e todo mundo ten un podcast, non? Entón, os podcasts representan unha oportunidade excepcional para reconectar coa comunidade lectora e chegar a crítica a públicos máis amplos, non? A súa versatilidade e baixo custo de produción fan deles un formato ideal para a divulgación literaria, non? Exemplos de formatos posibles, pois, por exemplo, sería interesante como mesturar perfis profesionais con divulgadores, con estudantado, non? Facer miniseries temáticas, un capítulo dedicado á literatura feminista galega, literatura da emigración, análise de clásicos, etc. Contribuir a espazos, non? Mais garantindo que non se caia exactamente nesa lógica do gústame non me gusta, senón que haxa unha mínima de formación e de calidade, non? En terceiro lugar, desenvolvemento dunha rede galega de crítica literaria interdisciplinar e interxeracional, é dicir, a crítica literaria galega sofre unha atomización evidente, existen persoas e proxectos valiosos en diferentes espazos, pero sen unha coordinación efectiva ou estruturas de colaboración estables, non? Era algo que indicaba Pablo, que isto tamén é unha sensación que teño en diferentes cuestións, en diferentes ámbitos, non? Que como que somos moita xente a facer moitas cousas, mas que non estamos en comunicación entre nós, quero dicir. E probablemente xa existan moitos proxectos facendo o que xa estou dicindo agora, mas que non temos un sitio, temos que tecer redes entre todas, non? E, por último, impulso de proxectos críticos que revisen o canon desde perspectivas de xénero, sexualidade, clase e raza,
que iso é a miña teima, non? Que un dos grandes retos da crítica galega é revisar e cuestionar os relatos canónicos, visibilizando voces e discursos históricamente marxinados, que estaban aí, porque os temos. As voces queers e disidentes están aí, mas temos que recuperalas, non? Isto implica ir máis alá da análise de novidades editoriais e promover proxectos de longo percorrido, con rigor investigador e impacto social, non? Aquí, traio posibilidades de actuación nesta liña ou colaboracións claves para poder levar a cabo, por exemplo, esta liña que propoño, mas que se queredes falamos despois no debate. E como conclusións, pois que simplemente que iso, que o futuro da crítica literaria galega está chea de desafíos, mas tamén de oportunidades únicas que non debemos desaproveitar. A pesar da precariedade estrutural, da endogamia e da crecente presión do mercado editorial, contamos cunha tradición crítica sólida, cun compromiso coa lingua e cunha nova xeración que explora espazos e formatos innovadores. Así, puxeme en plan positiva, despois de dicir todo que vai mal. A revitalización da crítica pasa por recoñecer a súa función central nun ecosistema literario saudable, é dicir, a crítica non debe ser entendida como unha ameaza, xamais, non? Senón como un motor de diálogo, de reflexión e de mellora colectiva. Porque parece que caemos esta tendencia de a ver que dixeron e xa facer listaxes de inimigos e non crear un entorno sano no que conversarmos. Entón, a súa independencia, a súa diversidade e a súa capacidade de cuestionar serán as chaves para garantir a vitalidade do sistema literario galego no contexto actual e no futuro. Iso é todo, que me parece. Porque antes vin aí apuntando e deime conta de que non lle dera ferramenta. Entón, por si acaso, aí hai fónix tamén, alén de ferramenta. Moi ben, pois precisamente agora pasamos a Inma. Iso, 15-20 minutos, cando queiras. Vale, pois eu quixera comenzar agradecendo o convite á Asociación Galega da Crítica, porque ademais permíteme partillar mesa con todas as que estades aquí e coñecer este proxecto que non coñecía do libro galego, que me parece máis tan interesante, non é tan necesario tamén. Probablemente vou coincidir bastante con Ángela, e penso que tamén con César, en algunhas das diagnoses así da crítica literaria, pero gustaríame comezar tamén polas debilidades ameazas, e un pouco fío que nos lanzou así Lucía para afrontar un pouco esta mesa de traballo. E quixera empezar coas debilidades ou ameazas que teñen que ver non tanto co sistema galego, senón co sistema cultural no mundo, pero igual moi pretencioso, non? Pero polo menos nas sociedades occidentais, non? Eu creo que a crítica sempre está en situación crítica, nunca me dito, é un tópico, ademais, dende todos os estudos literarios de todas as épocas, analizar esa decadencia da crítica. E creo que si estamos nun momento que ten os seus retos particulares, non? O primeiro creo que ten que ver coa degradación do principio de autoridade. Non autoridade como exercicio do poder, inda que a crítica dende sempre quere exercer ese poder, que é influir nas persoas que len, de facer de influencers máis analóxicos, non? Ata agora. E que ten que ver tamén co descrédito nas competencias das persoas que están especializadas en calquera tema, en calquera ámbito. Se isto sucede, pois, cando se fala, non sei, de arranxar un motor, por exemplo, para canto máis dunha materia que se supón que é moi subxectiva como é a crítica literaria, que despois non é tan así. Hai unha objetividade, hai unhas ferramentas, hai un coñecemento, hai unha formación, pero moitas veces sí se dubida delas, non? Entón, hai máis crédito á subxetividade de persoas non especializadas que a das persoas que sí o son. Isto creo que sí afecta moito a crítica. E tamén teria que ver un pouco co desplazamento do pensamento crítico, por outras estrategias comunicativas máis inmediatas ou máis planas. Hai nese sentido tamén un cambio social que probablemente afecta os hábitos de lectura, perfiles de lectura de textos máis planos, moitas veces tamén as lecturas que facemos dos textos que nos ofrece internet ou medios de comunicación son tamén máis breves, notase tamén na produción da rapazada, que en institución secundaria tamén se vexo bastante, que a veces se hai moita creación, se hai moita exposición de sentimentos de maneira ademais moi original, pero en frase moi curta, cambia completamente o formato, non?
Entón, a recepción dunha lectura complexa e reflexiva como é a crítica, ás veces tamén se pode ver afectada. Prefírense moitas veces as lizases con obras que só están recensionadas ou criticadas con estreliñas, non? 1, 2, 3, 4, 5, e así, a nós mesmos, as persoas que facemos crítica, cando consumimos outro tipo de produtos, tamén preferimos esa recepción así máis básica, e moitas veces tamén os textos que están circulando, que son de crítica literaria, teñen máis o formato dunha lapela de libro, unha información, máis ou menos publicitaria, onde se diteme o argumento de maneira moi básica, e entón, ese consumo dese tipo de reflexión, non, de textos. Isto tamén ten que ver con algo que apuntou Ángela, que é a aceleración dos tempos asociados á creación, á produción e ao consumo, non? A inmediatez non favorece a lectura demorada e reflexiva, que require a crítica. Os libros cada vez caducan antes, efectivamente. Esa aceleración, supoño que sairía tamén un pouco na mesa do ano pasado, que agora quedoume pena de non vir, non sabía dela, pero buscarei os vídeos andan pola internet. Efectivamente, os libros cada vez producense máis rápidos, ás veces saen a medio cocer, sobre todo cando son editoriais as grandes, as dúas máis grandes que hai en Galicia, non? É dicir, os libros son como caixas de galletas. Pensamos, ou eu pensaba na miña ingenuidade, que iso non ia afectar nunca o mercado galego, precisamente porque, bueno, ás veces algún dos problemas pode ser tamén unha vantaxe, e que non estábamos tan mergullados nese sistema digamos, capitalista que afecta a mercadoría do libro, pero sí, agora tamén estamos niso. Entón, afecta a crítica, aínda que facer de maneira moi rápida, sin que haxe unha reflexión, e non pode ser, porque a crítica require precisamente moito tempo e moito espazo. Cotexalo tamén con outras producións desa mesma época, cotexalo coa tradición anterior, facer unha comparativa. Entón, bueno, iso tamén pode ser un problema, non? Despois tamén, creo que outro problema que afecta nas literaturas occidentais, ou polo menos europeas, é a precariedade das persoas que exercen a crítica. Isto sempre foi así. Persoas que puidesen vivir só da crítica literaria, supoño que nin no 19, nin nos principios do 20 non debía haber moita, non? Sempre tiñan que compatibilizar con outros traballos. Pero agora vémolo de maneira, pois, moito máis aguda, e que, ademais, os outros traballos son tamén precarios. Porque, as persoas que están exercendo a crítica non cobran por exercer a crítica, ou cobran moi pouco, pero que os outros traballos que teñen que facer para poder pagar o aluguer, non? Como decías, Ángela, tal, moitas veces son precarios e requiren moitas horas. Incluso cando non son precarios, como profesorado, que era que habitualmente en Galicia facía crítica literaria, os que escribíamos tamén, cada vez require tamén máis horas. Entón, queda menos tempo libre para facer crítica. Isto todo creo que nos leva tamén a cuestionar, se supone un cambio de paradigma tamén en canto que entendemos a crítica literaria como xénero literario. A crítica como xénero literario pois tamén está un pouco determinada, ten que ter unhas características, un formato específico e tal. Igual agora temos que plantearnos que hai outro modelo de crítica literaria, polo menos para a crítica xornalística, que ten que ver con análise de obras, non coa que é máis académica. E despois están os problemas ou as dificultades, imos chamarlle mellor dificultades, que atinxen a crítica literaria xa no sistema cultural galego, ou no sistema literario galego. Un deles ten que ver, efectivamente, co descenso de espazos onde facer crítica literaria. A ver, acórrense así bastante, non? Coa crise a raíz da crise económica do 2008, na década dos 10 pecharon moitos medios en galego, que apostaban de maneira máis decidida, ademais, por crítica literaria en galego, e ás veces o que xurdiu, bueno, pois era menos numeroso e non apostaba sempre pola crítica literaria, non? Estou pensando no Anuario de Estudos Literarios Galegos que pechou, A Nosa Terra, Vieiros, Galiza Hoxe, con todo o que se lle poida decir a Galicia Hoxe, pero, bueno, o espazo que estaba aí en galego, que ás veces atendía tamén a literatura.
E o que apareceu, pois, por exemplo, Galicia Confidencial non ten un espazo estable para a crítica literaria. De vez en cando aparece algún artigo, aparece algunha reflexión, pero unha persoa que se queira enterar de por onde ten que ir nas novidades editoriais de que falan, aí non vai atopar ese espazo estable. O mesmo pasa con Praza Pública. En Praza Pública non hai un espazo estable para a crítica literaria. É dicir, medios que en principio poderían ser favorables á literatura en galego e afíns incluso ideolóxicamente tamén, non? Pero non aparece. Nos Sermos si aparece crítica literaria de maneira estable, pero, por exemplo, non está disponible en internet. Sabes que ten textos que se poden consultar en internet e outros que hai que estar suscritos ou mercar o xornal en papel, e a crítica literaria non se pon nunca en aberto. Non sei moi ben por que motivo tampouco, pero entón, para as persoas que non están suscritas ou que non van a un bar onde haxe os Sermos e o poida consultar, vai ter dificultades tamén para enterarse, non? Os que son xa de tirada estatal, con moita máis presenza do castelán, moitísima máis, non? Moitísima máis incluso do que permitiría a lei para cobrar a subvención polo uso do galego, pero, bueno, xa non nos imos meter aí nese terreo, inda que inclúan algo que se inclúen, non? O Fárabo, de Galicia, ás veces, inclúen crítica literaria de textos que se producen en galego, bueno, ás veces de maneira tamén así un pouco superficial, un pouco seguindo tamén ese estilo máis de lapela ou cuberta ou contracuberta dun libro que unha crítica, bueno, un pouco máis sesuda, non? Eu creo que é fundamental que sigan existindo esos espazos, porque hai moita xente lectora, que pode ir ás bibliotecas coller un libro, que pode ir a unha librería e mercalo, que segue lendo xornais digitais ou en papel, moitísima xente. E esa xente non ten como enterarse do que está xurdindo en galego, non? Ou enterase de maneira moi incompleta. O mesmo pasa que te o citabas, Ángela, tamén coa Radio Galega e coa Televisión de Galicia. Hai espazos na Televisión de Galicia, como o CICAC, efectivamente, pero os horarios ás veces son intempestivos, que ou buscas ti o programa, ou senón o programa non ven a ti, non, polos horarios que ten, e o mesmo pasa co Diario Cultural. Antes había moita xente que sabía que ás 3 da tarde ou ás 3 tal tiña que poñelo, ali se enteraba, tal, xente que en principio non sería digamos, especialmente militante coa causa da literatura en galego, pero recibía esa información, e iso podíalle servir de impulso para unha lectura en galego. Agora, ese espazo non o hai, ou non o hai da mesma maneira. Vou apuntar aquí, ademais, esta situación, xa comentaba, no ano 2007, antes de que pecharan moitos destes xornais e antes de que xurdiran estes novos, Ramón Nicolás, no 2007, fixose dentro da Asociación Galega de Escritoras, Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, ata o ano 2015 acubillaba, digamos, que o que hoxe é a Asociación Galega da Crítica antes era unha sección, non? Dentro da propia ELGA. E fixose no 2007, en setembro, unhas xornadas nas que se analizaba o estado da crítica galega. El xa comentaba no 2007 que había poucos proxectos e suplementos, e os que había pronto se pechaban, os que se iniciaban se pechaban, e que esta intermitencia afectaba moito a crítica galega. Analizando así toda a listaxe que el poñía no 2007, comparada ca hoxe en día, fomos a bastante peor. Despois, efectivamente, tamén estaría ese equilibrio complexo entre a crítica literaria e a animación á lectura. Ás veces facemos máis, e incluo aí, máis animación á lectura que crítica real, non? Do que se está facendo. Veu, aí sigo un pouco o que dicía Clarín, que era dun sistema literario, Leopoldo Alas Clarín, en principio, normalizado, que non tiña que andar resistindo como temos que andar nós. El recitaba a crítica negativa, dicía que había que achegarse ás obras con admiración e simpatía. Nos achegámonos con demasiada admiración ou simpatía, probablemente, e iso pode ser un problema. Moitas veces queixanse as usuarias e usuarios da crítica literaria que hai un exceso de panexíricos e que ás veces cando se colle a obra, descúbrese que iso caese un pouco das mans, que non esas expectativas. E xa digo, son das que peco iso, diso. A convivencia desigual con outra literatura, moito máis presente na Galiza que o castelán, e que ademais cada vez está coméndose aínda máis a literatura en galego.
Despois, aquí, bueno, tamén habería que facerse unha reflexión. A crítica literaria de obras en galego, a quen vai dirixida? Cales son as lectoras ideais desa crítica literaria en galego? As persoas que xa van ler literatura en galego? As persoas que son lectoras e que non lle importa consumir en calquera lingua e que poidan entender medianamente e que só necesitan enterarse para ir á librería ou para ir á biblioteca e coller unha obra? Ás veces creo que perdemos un pouco a perspectiva tamén, non? As persoas que exercemos a crítica, que nos diriximos a un tipo de lectoras, non? E de lectores moi determinado e que así non imos medrar en número de receptores, non? E receptoras da literatura. Despois aquí outro melón que vou abrir tamén, Ángela, é que pasa coas traducións, non? Que pasa coas traducións en xeral, xa non... É dicir, porque se traducen agora, cousa que nos anos 90 era máis impensable, ao mesmo tempo, porque sai ao mesmo tempo a obra en galego que a obra en castelán. Xa sei que é difícil loitar contra iso. E que papel xoga aí a crítica? Estánse traducindo castelán a críticas que se fan en galego dos libros en galego? Como se reciben en caso de que se traduzan? Como se está facendo crítica nos sistemas aos que se traduce, nomeadamente o castelán, non? Pero, bueno, poderíamos falar tamén de outras, tamén se están traducindo bastante o inglés, algo o portugués. Entón, que papel se xoga aí? Que papel xoga a crítica galega? É certo que ás veces as propias editoriais, cando queren, que non sei se isto é bo para a crítica galega ou non, cando queren promocionar unha obra noutra lingua, ás veces pídenche algún texto, non, dos que xa se publicaron, han pasado algunha vez, podo usar un fragmento desta crítica tal para... Pero son as propias editoriais, non? Para promocionar as obras. Non sabemos tampouco como se están recibindo fora. Despois, outra debilidade é esa aposta feblísima das institucións, non? Das institucións galegas pola literatura en galego en xeral e tamén pola crítica. É dicir, hai un descoñecemento total e absoluto que ás veces é peor que o desprezo, xa non sei que será peor, e non hai unha vontade de facer dentro dunha institución unha ferramenta que poida cubillar, non, ou aglutinar un pouco a ese mundo da crítica galega, non? No Consello da Cultura Galega antes, en LG3, ainda se ian publicando cousiñas, está un pouco abandonado, está en punto morto, é dicir, as poucas tentativas que hai pronto quedan en punto morto. Os tipo Ramón Piñeiro, non? Bueno, con todas as pexas que se lle poidan poñer, o que se lle poidan poñer, cada vez tamén vai a menos, ten menos xente, e, bueno, non sei ata que punto iso reverte na sociedade o que se está facendo aí. Entón, tamén é un problema, non? O pouco que hai vai a menos e non hai vontade, dende logo, de facer un ILGA da literatura galega, por exemplo, por poñer un exemplo. Despois, outro problema que tamén faltan edicións críticas de clásicos. Neste sistema non se aposta por iso, que poderían ser moi interesantes para o alumnado de secundaria, por exemplo, tamén para a universidade. Parece que non hai un mercado, eu creo que se o vería, pero bueno, parece que non hai un mercado, dende logo as institucións tampouco non apostan por iso, pero é unha eiva importante, son poucas as editoriais, non, que deciden sacar edicións críticas de clásicos, non? E cada vez quedan máis lonxe. Hoxe en día, a experiencia que teño en secundaria, Memorias de un neno labrego, é como poñerlles, non sei, son como as primeiras escenas de 2001 Odisea no espazo. Non entenden nada. Estou dando clase en Cambre, que tampouco non é no centro da cidade, ni moito menos. Pero igual unha edición crítica non viría mal. As Morga, cada vez, costalles tamén moitísimo máis, non? Entón, bueno, unhas edicións críticas e un pouco adaptadas, se quere, non virían de máis. Fortalezas e oportunidades, porque efectivamente tamén hai fortalezas. Apuntei demais algúns... Uns 3 minutos para fortalezas. Vale, pois ainda queda, vale. Vou resumir para autonomía. Eu creo que, a pesar de todo, hai unha certa autonomía da crítica literaria galega, non recibín moitas presións, nin para premiar, nin para publicar, hai que dicilo. Creo que aí igual pensamos que temos moitas máis presións que noutros sistemas, eu diría que non. A boa formación das persoas que exercen a crítica,
os novos espazos de difusión, antes falábase dos podcast, pero tamén podría ser incluso TikTok, non? A vontade de asociacionismo, e aquí, bueno, xa que estou representando a Asociación Galega da Crítica, efectivamente temos case 40 persoas asociadas, convídovos a que quen se quera asociar, están as portas abertas, de todas as, ademais, disciplinas, tamén se inclúe música, artes plásticas e cinema. Agora vais intentar, estás en iso xa, ultimando, revitalizar a revista Criaturas, de literatura infantil e juvenil, a ver se sai xa, algún número en papel, pero tamén en formato digital. E aproveite, que máis teña por aquí? Como procura de solucións, atención por parte dos programas educativos tamén, sobre todo nas universidades, é dicir, que haxe algunha materia nos programas de doutoramento que igual fan atractiva este labor de crítica literaria, e que haxe unha formación tamén para o alumnado, porque efectivamente necesitamos rexuvenecer un pouco a masa de persoas que fan crítica, non? Artellamento de espazos para o debate, como este mesmo, unha maior profesionalización, porque profesionalidade eu penso que sí que hai, a conveniencia dunha plataforma unificada, e por aquí tiña algo máis, pero efectivamente, igual que se apostou nun momento dado, e había dúbidas de como resultaría iso, precisamente polas convencións do xénero, que son bastante estritas, pero funcionou ben a crítica literaria en internet, a través de blogs ou de revistas digitais, a SEGA, Biosbardia, aquí temos representantes, tamén hai os decálogos de Euseino, blogs como o de Xosé Manuel Eiré, por exemplo, Ferradura en Tránsito, en fin, que hai iniciativas que están funcionando bastante ben, pero efectivamente falta forza para canalizalas, non? Ademais, precisamente por iso da precariedade das persoas que se adican á crítica, e dende a Asociación Galega de Crítica tamén nos gustaría facer iso, pero ás veces un pouco desbordo que son as capacidades das persoas, non? Pero igual, falando co Consello de Cultura Galega ou a través dunha universidade, iso podería facer un pouco ese traballo, non? E tamén a necesidade de que haxa espazos para visións panorámicas. Ás veces o que temos hoxe en día é recensión de libros concretos ou de alguna tendencia, pero faltanos máis espazos para esas. E algúns dos que se están facendo veñen de fora. Por exemplo, Galicia 21, que é unha revista digital moi interesante. Ás veces temos máis enerxías que veñen de fora da propia Galicia que daqui, non? Entón, máis iniciativas dese tipo. E xa, entón, como creo que me pasei dos 3 minutos, pois remato xa. Gracias. Pasaste nada, 30 segundos, Moi ben, entón, por último, temos a César Lorenzo, que tamén, cando queiras. Moi ben. Bo día, moitísimas grazas por estardes aquí, moitísimas grazas á Universidade da Coruña por convidarme, bueno, sobre todo por organizar este encontro Libro Galego, por convidarme, e moitísimas grazas ás miñas compañeiras de mesa por dilucidar moitos dos temas que eu creo que son fundamentais e dos que eu non vou insistir porque non queremos repetirnos. Se vos parece ben, eu falarei máis do que eu coñezo, que é a crítica xornalística. A crítica xornalística, lóxicamente, ten diferenzas ao respecto da crítica académica. Ten a súa propia dinámica e as súas propias escravitudes. Principalmente escravitudes. O xornalismo, aínda que teóricamente e históricamente pois tiña unha función bastante clara, que era simplemente intermediar entre o que sucedía e aqueles lectores, os lectores, é dicir, a cidadanía. No caso da literatura, pois é moi simple, é dicir, se publica unha serie de libros ao ano, pois o crítico literario xornalístico o que fai é presentar esas obras, dar a súa opinión, máis ou menos subxectiva, baseándose nese principio de autoridade do que falaba Inma, para que o lector, por así dicirlo, confíe no criterio dese crítico. Que ocorre? Que, como en todas as outras esferas da nosa vida, o capitalismo domina absolutamente. O mercado domina completamente a información cultural que se publica hoxe en Galicia, en España, nos Estados Unidos, e non sei na China porque non coñezo. Isto que provoca? Provoca, por suposto, que haxa unha decadencia, ou que se afiance ainda máis a decadencia da crítica xornalística, porque non interesa a crítica, interesa a publicidade. E se vedes, conforme decae a crítica literaria, aumenta a publicidade literaria.
Para min, o perigo principal de que aumente a publicidade literaria é que se cambia o foco. Antes dicíamos que o principal obxectivo da crítica literaria é axudarlles aos lectores a de toda esa inmensa actualidade literaria escoller as súas lecturas en base a unha especie como de convenio entre a voz crítica e a ti o que che vai interesar. Al final confías no crítico porque pensas que é afín o que a ti che vai interesar nun libro. Agora, iso non é así. É dicir, o crítico o que está intentando é quedar ben coa editorial e co escritor. Por esa orde ou ao revés. Hai veces que hai críticos, non digo que sexa generalizado, pero sí que funciona moito así. E sobre todo que hai unha nova figura, que tamén falaron as miñas compañeras, que é esa especie de crítico impresionista, ese lector un pouco premium, que, pois, lóxicamente, con toda a legitimidade, atrévese non só a ler, senón a recomendar. E utiliza, por suposto, as canles que ten o seu dispor, non? É dicir, hai 30 anos e un rapaz con 18 ou 19 anos quería facer crítica ou quería simplemente comentar as súas lecturas, pois teria que peregrinar polas redaccións dos periódicos buscando alguén que lle publique. Pois, afortunadamente, non é así. É dicir, seguramente hoxe o primeiro que faría sería abrir un perfil de TikTok ou un perfil de Instagram e, en todo caso, pois ten plataformas como WordPress, na que, por exemplo, eu aloxei Biosbardia durante 10 anos, donde non fai falta nada, non fai falta investir ningún peso para ter unha plataforma onde podes ti comentar o que queiras. Esta democratización é aparentemente moi boa e é moi necesaria, pero coido que debería complementarse con iso que falábamos antes, cunha crítica que pensase nos lectores. Non son os lectores como cómplices de lecturas, en plan, a min gustoume este libro e creo que a vos vai gustar, senón que vai un poquinho máis alá. É dicir, que por así dicilo, extraia da crítica académica, da tradición, esa tradición de que falaba Ángela, tan potente, unha serie de elementos, sobre todo de criterio, para introducilos en textos xornalísticos. Porque desa maneira, eu creo que o lector séntese máis confortado, sabe que ese crítico non lle está falando únicamente do seu gusto, que o gusto, como calquera cousa, é variable, é volátil, e hoxe podeche gustar unha cousa e 10 anos despois outra moi distinta, non? E iso é o que eu noto, o que vexo que se nota en falta. Ima falaba, e Ángela tamén, da dificultade de facer crítica negativa. Eu diso podo vos dar un máster, porque teño moita experiencia en facer crítica negativa e en sentir o que sucede cando faz crítica negativa. Supoño que será igual en Galicia que en outros sitios. Eu a veces falo con persoas que se dedican ao mesmo en castelán e dinche máis ou menos as mesmas experiencias. Non pensedes que é unha cousa propia de Galicia. Hai moi pouquiñas cousas propias do sistema literario galego. Unha vez que empezas a mirar un poquinho máis alá, ves que prácticamente a única diferencia é de cantidades. En Galicia publicase 500 exemplares e en castelán 2.000, 5.000. Pero os problemas estruturais máis ou menos son os mesmos. Dicíamos que un dos problemas de publicar crítica literaria negativa é que non che favorece en ningún caso. Como falaban as miñas compañeiras, este é un labor, non sei se altruista, pero en todo caso voluntario, non vas conseguir con iso monetarizalo, salvo algún caso excepcional, non vas conseguir iso convertelo en salario monetario, en todo caso, niso que lle chaman agora o salario emocional, o recoñecemento. E para chegar a ese recoñecemento é conveniente que non fagas crítica negativa. Por que? Porque ese mercado, que está dirixido sobre todo polas editoriais, vai premiar a aquelas voces que non sexan especialmente críticas. Non fai falta que vos diga ningún nome, simplemente podedes escoller, pensar agora nas voces que están tendo, pois iso, que están levando as directivas das asociacións, que se están chamando para formar parte de xurados de premios literarios, que de repente os seus contidos en blogs ou nas redes sociais están tendo unha repercusión maior, un rebote, é dicir, coido que non fai falta dar nomes para saber que esa inercia é a ideal para subir no sistema. Se ti te dedicas a facer crítica negativa, se te dedicas a dicir aquilo que che parece mal do que hai, é máis difícil que medres. En cambio, se dis que todo está moi ben, que todo é maravilloso, pois vas subindo. Isto non é algo novo tampouco. Eu penso que os grandes nomes da crítica galega, os que todos teñen na cabeza, se están nesa posición de poder, se son institucións, e grazas a iso. De feito, algúns deles empezaron as súas carreiras facendo crítica negativa e foron renunciando a ela porque se daban conta de que ian quedando atrás. No único que quizás non estou de acordo con vos que sexa un problema de pagar o aluguer, porque justamente esas figuras e outras están bastante instaladas no sistema. Coido que non fan ese tipo de crítica por non poder pagar o aluguer. Será porque lles apetece ou están máis cómodos así, ou como me dixo a mí un crítico literario,
eu canseime de facer crítica negativa porque os autores parecíalles moi mal, chamábanme, entón, claro, canseime de levar ese traballo. É dicir, é moitísimo máis cómodo outro. Insisto, toda a legitimidade do mundo, pero coido que iso explica algunhas inercias que estamos vivindo hoxe en día. Por ser positivos, eu penso que a pouco que fagamos podemos ir mudando cousas paulatinamente. É dicir, temos xa as ferramentas, temos os perfís, temos as capacidades, temos, por suposto, unha xeración que está formada e que ten coñecementos de literatura e coñecementos de xornalismo ou de comunicación, mellor dito, que a pouco que se movan poden converter eses perfís un poquinho máis impresionistas, un pouco máis buscando gústames ou non gústames, en algo máis proveitoso, insisto, non proveitoso para ningún de nós que estamos aquí, senón pros lectores. Pros lectores e pros intermediarios da lectura, que son principalmente bibliotecarios e libreiros. Porque eu tamén teño experiencia como libreiro, como dicían as miñas compañeiras, a cantidade de volume de libros publicados é inxente, en galego tamén, ainda que, lóxicamente, non tanto como en castelán, e o libreiro non ten tempo material de atender a todo o que lle chega. Entón está desexoso de orientación. O que busca unha orientación que sexa, non sei se a palabra honesta é aquí a mellor, pero en todo caso, que sexa o máis independente posible. É dicir, que non se encontre con que esas recomendacións en realidade procedan dunha orixe máis ou menos espuria, ou algo que é bastante peor e que creo que é bastante máis común en Galicia, que todo vale, todo está ben, todo é maravilloso, como me decía a mí un editor en castelán, que el daquela lía unha revista que se chama Que Ler, e dicía, cando vexo a crítica que ven de Galicia, teño a sensación de que en Galicia se está publicando unha obra mestra todas as semanas. Non hai sistema literario do mundo que publique unha obra mestra cada semana. Creo que iso dana ao sistema, dicía moi ben Ánxela. É dicir, a paz pode converterse na paz dos cemiterios. Os sistemas necesitan certa guerra, necesitan certa liorta, necesitan certa tensión, xa non só porque é a maneira de diferenciar a fariña do farelo, senón tamén porque os escritores e as escritoras necesitan estímulo. Se ti publicas calquera cousa con que che publique unha das grandes editoriais ou nin iso, e a reacción crítica vai ser en todo caso críptica, porque ás veces hai críticas que non son nin boas nin malas, son crípticas, utilizan unha linguaxe pois que non se entende, ni sequera unha linguaxe, esa linguaxe que moitas veces alúdese, de que na universidade usades un tipo de xiria, isto é algo máis, é algo que ti lees a crítica e quedas pensando, pero aquí non sei se lle gustou, se non lle gustou, entón ao final acabas facendo interpretacións sobre o propio crítico, non sobre o propio libro. Iso é negativo, é dicir, ten que haber, por suposto, unha claridade expositiva, ten que haber unha sensación de que ti colles unha crítica e aprendes desa crítica. E insisto, agora estou falando do punto de vista do escritor, é dicir, o escritor e a escritora teñen tamén unha necesidade de que a súa obra se enfronte á realidade. Por qué? Porque o labor do escritor é un labor solitario. O escritor está durante unha serie de meses ou de anos escribindo na súa soidade e está desexando que haxe unha crítica. Por suposto, a crítica negativa non lle vai gustar. Por suposto, nos primeiros meses vai estar rabeando. Pero tamén, e vos lo digo por experiencia propia, ás veces co tempo o propio escritor dáse conta das súas debilidades grazas á crítica. E con isto non estou dicindo que eu lle aprendese a escribir a ninguén, pero teño esa experiencia de xente que despois veu e me dice, ao principio quería te matar, e despois vin que moitas das cousas que dicías tes razón. Non teño razón porque son un sabio, teño razón porque estou dándolle unha mirada allea, unha mirada distante, e unha mirada que non é compracente, e en todo caso non é críptica, porque, insisto, eu intento ser o máis claro expoñendo. Entón, por iso vos digo que eu creo que a nivel de futuro, eu estou de acordo con bolas dúas, hai un problema de relevo xeracional, eu teño unha plataforma que é Biosbardia, que está aberta a todo mundo que queira escribir crítica, eu, como lóxicamente non pago nada, non podo buscar, se teño algunha amizade, pois podo un día así que estamos un pouco máis relaxados, digo, podías escribir crítica de cando en vez, ter as portas abertas, pero lóxicamente non podo ir buscando porta por porta quen escriba, pero por suposto están as portas abertas, e eu encontro que non hai interés, é dicir, nesa decadencia, unha decadencia tamén xeracional. Non creo que teña únicamente relación coa perda de falantes, porque vemos que en canto a creación literaria non está pasando iso, polo menos na mesma medida. É dicir, hai novas voces que se están incorporando ao sistema literario galego e que escriben en galego habitualmente, aínda que incluso eles o mellor son castelán falantes. Pero no caso da crítica ou no caso do comentario de libros, sí que vemos que é máis difícil, e sobre todo máis difícil saindo deses perfís das redes sociais.
Supoño que simplemente porque, lóxicamente, non os tres escribimos crítica, é moitísimo máis doado coller un libro e falar 30 segundos do libro que, ao final, pois ter que analizalo de outra maneira. Supoño que iso, tampouco teño claro porque a min daría bastante traballo tamén expoñer ou sintetizar en 30 segundos ou un minuto unha obra, pero é o que eu me encontro, que as novas xeracións costalles moito entender a crítica literaria como algo positivo para o sistema en xeral e algo positivo sobre todo para a comunidade lectora. Porque coido que un dos problemas que temos, ese gran problema do 8%, non? De que o libro galego non dá vendido máis do 8% do total do que se vende, ten que ver, e iso xa vos lo comento tamén pola miña experiencia como libreiro, por certo descrédito que se lle dá a literatura galega. Hai unha serie de mitos. Hai o mito, por exemplo, de que escribe en galego que non puido publicar en castelán. Hai o mito de que os libros en galego pois, non van tan cuidados a nivel ortotipográfico como os casteláns. Hai unha serie de mitos que están funcionando e coido que cada quen no noso papel temos que explicar que non é así. Que a literatura galega, con todos os problemas que ten un nivel de profesionalización bastante maior do que se espera pro resultado económico que ten a propia industria editorial, que, por exemplo, no capítulo de traduccións temos uns traductores, xa non só porque reciban premios e recoñecementos, senón que son boísimos, teñen unha formación amplísima, son persoas que traballan, eu como editor traballo con eles todos os días, a podedes alucinar do compromiso que teñen cos textos que traducen. É dicir, eu creo que temos moitas cousas ben feitas, o que pasa é que, efectivamente, a debilidade institucional, a debilidade de que o poder público, a debilidade coa que o poder público trata a industria cultural e, nomeadamente, a industria editorial en Galicia, provoca que estes mitos, pois, ao final, teñan pábulo e que se acaben comprando. A min dame moita pena, pero tamén apelo ao que dixeron as miñas compañeiras. Todos temos as ferramentas para facer, simplemente necesitamos querer e ter vontade. Lóxicamente, dá un traballo, non é o mesmo estar na praia tomando sol que lendo e analizando libros e informándote e formándote, pero coido que aquelas persoas que temos sensibilidade polo libro en galego, que queremos axudar coa nosa pequena pinguiña a que, pois isto que se chama cultura galega, idioma galego, pois pervivan polo menos outras 1000 primaveras, que diría outro, pois temos que enfrontarnos a iso. Temos que saber que nunca antes houve unha idade de ouro, quer decir, todas as persoas que se dedicaron antes que a nós a isto, fixérono por vontade, por amor colectivo, e nesa liña, pois, coido que non hai moito máis que facer, é dicir, non imos inventar a roda ata que, pois, eu espero que en algún momento cambie o sentido político, porque cambien as maiorías, e hai exemplos noutros lugares ben próximos, non hai que ir moi longe, en Cataluña, por exemplo, que ese labor institucional está axudando a que todo o sistema se fortaleza con todas as dificultades do mundo, porque se falades con escritores cataláns vamos dar 1000 queixas, pero claro, en comparación con nosco, pois teñen máis ferramentas institucionais que lles permiten pois chegar a máis lugares, tamén neste caso a mediación e a crítica literaria. Nada máis. ¿15 minutos xustos? 15 minutos de reloxo, sí, efectivamente. Bom, pois temos unha hora para debate, para preguntas. Entón, se vos parece, primeiro recollo preguntas que poida haber no público, recollómolas todas xuntas, como fixemos antes. Facemos as preguntas e despois imos coas respostas. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta ou algún comentario. Sira? Alguén máis? Entón, Sira, Isaac e despois Roberto. Alguén máis? Vale. Vi que levantaron máis tarde para non falar de primeiro, claramente. No, eu tamén teño cousas preparadas, non? Pero... Moi ben, entón... Espera, que se teñen que dar o... Gracias. Bueno, grazas pola mesa. Eu, dende logo, como bibliotecaria, preciso da crítica, porque queres estar a todo, mas nunha biblioteca pública que é todo, é o contenedor de
de moitas literaturas e fan falta estas cuestións. Eu vou facer unha pregunta super naif, así para comezar, e eu penso, se tedes tanto criterio, o sea, un pouco como escolles o que vas ler de entre tanto para criticar, non? Igual a crítica normalmente é positiva porque xa tes un criterio para escoller xa o que pensas que vai a ser o mellor, non? Un pouco sendo moi naif, non? O sea, eu entendo que hai que recoller pois, unha escolma de todo. Bueno, non sei moi ben como funciona a crítica literaria profesionalizada ou dende asociación ou porque eu podo eu non critico, sino que leo e comparto un pouco por levar o meu propio recordo de lecturas e claro, escolles xa, vas formando un criterio lector e moitas veces pecas de cousas que non, pero cando escolles que criticar, non? Esa é a miña pregunta, que de entre todo o que hai, que sempre é moito máis do que podes ler, e se é por eso porque a crítica é máis positiva. A seguinte... Quedalle máis perto da hora. Non chegas. Xa está. Nada, simplemente unha observación, que si podes despois comentar algo sobre isto. A min sorpréndeme moito como ter unha editorial, chéganos un montón de peticións de xente que crítica en redes pedíndonos exemplares, como crítica a demanda, non? De dicir, se nos mandas os exemplar, facemos unha recensión, porque ao final non son críticas, é o que decides, de me gustou, non me gustou, tal. E un pouco de todo vale, sabes, que se lle envías o libro gratis, que cho van a, porque teñen un pouco de deber moral de facer algo, non? A nosa política é nunca enviar nada a ninguén, pero sí que sabemos de prácticas editoriais que cada vez que sae un libro xa envían 50 exemplares a 50 persoas X para aparecer, non? E non sei se vos, de portas para dentro da crítica, que considerais esta práctica e que repercusión pode ter? E ademais que os críticos son dos nosos poucos compradores. Queres pensar, non? Dir, bueno, entón, se lo damos gratis, xa que apaga e vámonos. E nada, está aquí. Moi ben, pois nada, obrigado a Ánxela, a Ima e a César polas vosas intervencións. Estuve aquí tomando notas aí como un tolo, intentando recoller todo. Teño, en realidade, moitísimas cousas, mas vou tentar concretizar en dúas ou tres. A ver, unha é bastante de fondo, e que me chamou a atención que no caso de Ánxela e no caso de Ima non traballastes moito con esa distinción entre a crítica xornalística e a académica, que César xa dixo, eu vou nisto que é onde eu traballo, non? Arturo Casas en 2008 dicía que esas dúas patas, diríamos, estaban nunha crecente indistinción, non? E nun caso como o galego, que en realidade eran dos tipos de crítica que partillaban públicos. Entón, non sei en que tipo de crítica tiñades en mente nas vosas reflexións, se as dúas, unha das dúas, Ánxela a mellor está máis no académico, e tal vez máis, non só, nas dúas, non sei, algo disto, vale. A segunda cousa que me chamou un pouquinho a atención, non? Tanto Ánxela como César, non lembro agora se Ima, falabades un pouquinho da presión do mercado. Entón me chamaba un pouco a atención a idea da presión do mercado. E eu o que vos poño un pouco como pregunta é a presión do mercado ou é a presión diso que eu lle chamo a cultura da normalización, sí? É dicir, non vamos facer moita crítica negativa, porque afecta negativamente o valor social que ten a literatura galega. Pero o mercado, eu unha pregunta así como moi directa para César, pero a ti un pouco naif, non? Como decía Sira, ten a crítica ese impacto real hoxe en día no mercado galego? É dicir, e gustaríame saber, porque creo que non hai nada malo se dicimos, que crítico, ou que crítica, ou que medio ten capacidade para afectar decisivamente as vendas dun libro en galego hoxe en día. A miña intuición vai máis por, non é tanto unha cousa de cifras de vendas, que tal vez sí, ti me dirás, unha cousa máis de capitais simbólicos, non? É dicir, de prestixio, de un prestixio que parece libro, pero é
para todo o sistema editorial e para todo o sistema literario galego. E o último é a cuestión de que tanto Ima como César falaban de implícitamente algún tipo de apoios institucionais. Ima falaba de un portal que reunise, de alguma maneira, que dese acubillo, creo que era a palabra, a produción crítica que está un pouco dispersa, etc. A pregunta, claro, que a mí me ven á cabeza é como afecta iso a autonomía, independencia, que era unha das fortalezas que Ima mencionaba e César, pues, tamén de alguma maneira defendía, non? Entón, como pode condicionar ese apoio institucional que se reclama con esa cualidade que históricamente tivo a crítica de independencia de criterio, autonomía, etc. Situados no contexto cultural en que estamos, vale? A mí non me ves. A mí non me ves. E o patriotismo no mercaditano. Obrigado. Se queredes empezamos a responder neste sentido. Vale. Dicía Sira como escollemos os libros que criticamos. A ver, depende. Por exemplo, eu fui un crítico no Faro da Cultura varios anos e aí eu non escollía. A min a dirección do suplemento encargábame. Ali dividen por xéneros, é dicir, cada crítico ten un xénero. Eu non podía facer poesía, por exemplo, tiña que facer novela, narrativa. E xa está. Se o libro me parecía ben, e se non, tamén. O único libro que eu rexeitei foi porque era dun amigo moi amigo meu e preferín que non houvese ese contacto. Lóxicamente en Bios Bardia non funcionamos así. Eu Bios Bardias do principio, os que a coñecades sabedes que é unha revista que non só ten crítica, ten máis cousas, intenta ter todos os xéneros, ti falabas de xéneros literarios, pero ao final a crítica tamén é un xénero xornalístico, entón intentaba que tivese todos os xéneros xornalísticos da información literaria. Entón o que busco un pouquiño é que non haxa certas disfuncións, é dicir, que se hai un libro de Xerais, hai un de Galaxias, se hai un libro de narrativas, hai un de poesía, é dicir, que haxa ese equilibrio. Dependendo das épocas, cando teño máis colaboración externa, pois eu podo permitirme máis o luxo de ler aquilo que realmente me apetece. E, por suposto, claro, tens razón, se lees aquilo que te apetece, é máis doado que acabes conectando, non? Aínda así, eu aí fago sempre, intento, e iso fago sempre, é dicir, unha cousa o que a ti che guste, e outra cousa como o teñas construído. É dicir, cada crítico temos o noso mecanismo, é dicir, aplicamos, por así decirlo, unha soleta, non? O que queremos ler, eu aplicolle que para min ten que funcionar como artefacto literario e sobre todo ten que cumplir aquilo que promete. Se eu estou lendo unha novela de aventuras, pois lóxicamente non me importa que teña reflexións filosóficas, pero se me faz unha novela experimental ten que responder a iso, non? Un poquinho ese o xogo. E ten habido casos de novelas que me gustan, pero que coido que están mal escritas. E ao revés, novelas que non me interesaron en absoluto, pero que recoñezo que conseguiron eses objetivos. Vamos por preguntas ou... Como queiras. Queres que eu conteste todo? Como queirades, eu case mellor, sí, porque esa pregunta xa quedou, pero despois a seguinte tiña un pouco para responder de todo o mundo, se non me equivoco. Era o tema de enviar ese... Pero tú tamén podes falar diso. Sí, como que irades, non sei como prefiro. Se tes algo pensado para responder, adiante. Sí, a ver, non sei por se pode servir para algo. No meu caso, nos Sermos, unha vez ao mes, fago unha crítica de poesía. Non me mandan os libros, teño independencia e autonomía total e absoluta, eu mando xa o texto feito do que me dá a gana. Entón, é certo que durante ese mes intento ler bastante do que vai subindo en poesía, pois 4 ou 5 obras, e escollo do que fago, recensión. Entón, efectivamente, aí é moito máis fácil porque eu escollo o que me gusta. Tamén interpreto, non sei se é unha boa interpretación ou non, que os silencios ás veces tamén son significativos. É certo que non todo o que silencias é o que non gusta, ni moito menos, porque se é unha ao mes, pasan obras que me gustan e que non por tempo material, falta de tempo material, non podo facer a recensión, non? Pero son eu que decido. Por exemplo, cando facía, que ainda fago ás veces, crítica para Grial, ás veces era, poñanse en contacto comigo e dicían, que che parece facer recensión desta novela?
normalmente xa tiña lida, non sempre, se o consideras oportuno. Había novelas, o consideraba oportuno, había algunhas que me parecían horrorosas, sinceramente, e me parecía non facela, porque se apago, ou se son honesta, e ás veces teño cambiado, e outras veces non facía, podía ser así unha crítica máis negativa, non? Entón, bueno, o sistema vai así. Non me quero adiantar para contestar entre a diferenza entre xornalística e académica. Na académica se funciona tamén de outra maneira que a xornalística, funciona de outra maneira. E ademais a forma de construir a crítica é de outra maneira tamén dependendo do medio no que se vai publicar. Non fago a mesma crítica para Sermos, que entendo que en principio unha persoa que lee esa crítica non ten por que ter unha formación teórica en literatura, e outra cousa se cada para Dial, que, bueno, aí sí que xa vai dirixido a un público máis especializado, pero a forma de escoller é esa. Eu penso que o seguinte era o tema de que opinabades sobre isto de que as editoras envíen directamente exemplares para crítica, non sei se tedes experiencia niso, eu teño experiencia polos dous lados, porque son editor e son crítico, entón entendo como editor que dá rabia mandar cousas, pero como crítico é que senón se vas comprar todo o que queres ler é imposible. Outra cousa é que calquera se pode autodefinir como crítico. É dicir, crítico, falábamos antes, ten un principio de autoridade, ten unha trayectoria ou ten un medio que ten que amparar. É dicir, se eu a ti che pido de Patas de Peixe, porque mañán saco unha colección de literatura infantil, espero que me mandes os libros a Bios Barrios, porque levo 11 anos facendo isto unha maneira que se pode ver. Agora, lóxicamente, a nos pásanos como editores, de repente ven alguén falándonos en castelán e dinos, mira, yo se me dedico en Instagram a sacar cositas. Bueno, pois entón aí vai polo puro mercado. É dicir, cantos seguidores tes e que impacto teñan as túas publicacións. Pero iso é como quen paga publicidade en especie. É dicir, eu se poño un anuncio nos diarios, teño que pagar unha cantidad de diñeiro para que apareza ali unha banda falando do meu libro. Se ti vas falar no teu Instagram, é lóxico que eu che pague co teu libro. Aí xa, lóxicamente, a mí non me parece nin ben nin mal. A cuestión é que o diálogo entre o editor e a persoa que recibe non é o mesmo. Se é alguén que vai facerlle publicidade ao teu libro que alguén que vai coller o teu libro con ánimo de facerlle unha crítica. Si, a miña experiencia, que algunhas editoriais, por defecto, sin que eu yo pedise, mandan exemplares, pero como eu non yo pedín, sentome con liberdade tamén de facer o que me dé a gana. Quer dicir, se me gusta algo do que envían, fago recensión, e senón non. Dicir, entendo que para eles pode ser positivo ou para elas pode ser positivo envialo que saia algo, que o coñeza saia algo, pero asumen tamén o risco de que non sai nada. De feito, editoriais que teñen unha produción tan grande que evidentemente do que mandan pode sair un 1%, se sai. É así. Despois tamén entendo que hai editoriais que se cadran, bueno, pois lles costa bastante traballo enviarle a todas as persoas que fan crítica os exemplares, entón eu merco, algunha vez teño que ir en biblioteca tamén, porque, bueno, a veces seguirlle a pista todo que se está publicando en Galicia é complicado, e pagalo ainda é máis complicado ás veces, non? Pero intento, polo menos as librerías, darlle así unha visual, se hai algo que me enche un pouco o ollo, merco, e me gusta fago a recensión. É dicir, o feito de que me envíen non me envíen non vai influir. Único que hai cousas que se me pasan porque non me chegan e ás veces eu non as atopo, porque ás veces non as sei nin buscar se cadra, non? Entón, nese sentido a mí non me influe. Pero agradezo que me envíen, isto non é certo. Penso que despois viña a cuestión sobre esa porosidade entre a crítica académica, a crítica xornalística, en cal estabades pensando cando facíamos a vosa exposición, non sei se nos gustaría dicir as experiencias que sois. Sí, a verdade é que eu toda a análise que fixe foi pensando na crítica non académica, o sea, pensando na demais na de masas, na que chega máis público, creo que a crítica académica chega máis como institutos académicos, intentei máis elaborar como unha visión máis de grande público. E despois, de represión do mercado cultural da normalización, quizás non os expresei ben, pero eu sí que quería falar de la normalización, que esta tendencia de que
Sí, como que por un lado atacaba o feito de que somos un sistema pequeno que todas os coñecemos, entón como que facer críticas negativas era un pouco que o que comentabas ti, de que parece que son todo obras mestras o que se publica porque temos como medo a crítica negativa, que vai da man tamén ao mellor de que todo o que se fai en galego está ben, porque está feito en galego, non? Iso pasa na música, no cinema, en todos os campos, non? Entón, que nos fai falta capacidade crítica tamén de non todo o que se fai en galego pode estar ben, non? Refería máis ou máis, igual non o formulei de todo ben. Eu pensaba un pouco en todo, na xornalística e na académica. Efectivamente, diferencias totalmente, creo que tenéis criterios moi diferenciados, pero creo que algúns dos males que lle afectan as dúas. Sí. Que sí. Despois, a presión do mercado, se funciona máis a presión do mercado ou a normalización no feito de que non haxa críticas negativas. O mercado non presiona nada, nin gaño, nin perdo, nin se pago positivo, nin negativas, entón non me presiona a mí o mercado en absoluto. A normalización, si, dicir, a consciencia de que estamos nun sistema que ten que resistir e a militancia e tal, ás veces si, teño que abstraerme un pouco diso para separar e ver o que é a profesionalidade da crítica e tal. Pero sí que se cadra escollo os silencios significativos. Claro, da animación á lectura. Exactamente, é certo que penso que a todos nos pesa, a todos os que traballamos no sistema literario galego coñecemos o que é, e ás veces é difícil abstraerse diso, non? Con que, ás veces incluso pensas con que faz mellor servizo, non? Pero o feito de servizo xa é un lexema moi significativo, non? Pero é difícil non pensar así, non? Entón, penso que, tendo en conta isto, cada quen escolle un pouco cal vai ser a súa estrategia entre facer o servizo, pero ao mesmo tempo manter a honestidade, pular pola literatura en galego, etc. As estrategias de cada un hai que facer, hai moitas capas de lectura en todas as escollas que fai cada persoa que se dedica a crítica, non creo, pero o mercado non. E despois o que dicía sobre o impacto da crítica nas vendas, pouca, eu diría que pouca, que influen máis outras cousas. Se cadra na poesía un pouquiño máis, porque como xa un mercado tan así, en fin, tan pobreteiro, non, por desgraza, se cadra o feito de que haxa unha recensión positiva sobre unha obra, pois 75, vamos a vender 85, igual exemplares. Na novela xa o vexo un pouco máis complicado. Creo que influen, sí, máis outras cousas, pois a publicidade realmente, ou os textos que son publicitarios que non son crítica literaria, non? E así por xa che contesto a todo. Como afecta a crítica, a reunión, digamos, o que haxa unha plataforma que reúna crítica a súa independencia? Non debería afectar se se fai ben. Igual esa plataforma pode estar formada por unha serie de persoas que se adican a pescudar o que se vai publicando noutros medios e a centralizan tamén aí, para que se poida topar un pouquiño todo, non? Mais que orientar, todo depende de quen estea detrás desa plataforma, non? Ou desa iniciativa. Non debería afectar, e non debería ser incompatible tampouco con que cada quen, de maneira independente, exerza crítica onde mellor lle pareza, non? Pois, nun xornal, nunha web, nun podcast, ou... refería máis un pouco a reunir e se cadra tamén establecer pois fíos para que haxe unha crítica académica que xire en torno a un tema específico, que serva para... Eu con respecto a iso, digo, claro, a miña tese de doutoramento dedicábase a analizar a recepción crítica das obras, entón a revisar o que a crítica dixera especificamente sobre a poesía erótica, non? E aí sí que como ninguén lea este tese de doutoramento, digo, porque non está falando, sí que fixe moita crítica negativa, pero que ninguén lea este tese, entón da igual. Creo que iso que queda un pouco perdida tamén na esfera académica, accesible está, que o queira ler. E despois, iso, como a espazos temáticos ou de encontro, claro, eu
Faltanos moito, por exemplo, no que a min me interesa, non? No que traballo, sí que faltan espazos ou publicacións concretas sobre revisións queers da literatura, por exemplo. Aí está todo por facer. Non hai... Entón, bueno, imos facendo cosas, pero non hai monográficos ou non hai... Son moi anecdóticos. E temos, como parece que no imaginario, como parece que temos a idea de que xa se está facendo moitísimo sobre iso e despois, cando vas ao concreto, non é real. Ou seja, análise de poesía lésbica, bisexual, homoerotismo e tal, non hai nada feito. É que os traballos contanse cos dedos dunha man. Entón, Os das dúas, e 6 son teus. sí, bueno, entón, é verdad que ti tes o mapiña ese feito. Entón, está todo por facer, claro. Entón, iso, que tamén resulta un pouco... Dentro da crítica que se fai, que crítica se fai rompendo os marcos do pensamento máis tradicional? Moi pouca. Entón, pois, fai falta un pouco de frescura tamén, iso. Baixo o meu punto de vista. Quería facer un comentario así, a ver se non me esquecín, co tema de que dixeches agora que a crítica literaria, a crítica académica e a crítica xornalística tiña públicos moi diferentes. Xa dixo algo Isaac antes. Penso que temos en mente un público diferente, pero na verdade que en consome esas críticas son un público, son a mesma xente con diferentes chapeus. E interésame moito que sinalases a poesía nese sentido, porque precisamente a poesía é unha comunidade moito máis restrita, que probablemente a mesma persoa que critica noutro caso escribirá, e outra persoa que escreveu pois criticou. Entón, como é un circuito de persoas bastante máis restrito, pois seguramente sí pode chegar a ter ese impacto da crítica que non ten noutros, pero é por unha cuestión de restricción da... o que se me ocorre agora mesmo pensando, non? Pero sí que penso que é un público moi similar. Temos a honestidade procedimental de pensar en diferentes receptoras, escribir diferentes xéneros xornalísticos, como dicieres, xéneros textuais, quizáis, pero realmente ao final é o mesmo público consumidor, que penso que é un pouco unha cousa que ti indicabas citando a Arturo Casas, de que seguramente son dúas patas que cada vez están aí máis en públicos, polo menos, porosas. o que dicía que había unha mesma comunidade. Sí. Antes de... Tamén unha cousa que quería decir é que creo que, non sei se isto é unha percepción persoal, decideme como vedes vos, que falta tamén desde a crítica literaria galega quero dicir, para o consumidas que estamos, arrasadas que estamos polo monstro que é o sistema literario español, faltanos moito de conectar, non? Quero dicir que cando estamos analizando un poemario, un ensaio que se fai en lingua galega, de conectalo con tendencias do que tamén está pasando no sistema español, porque, jova, eu a veces leo cousas que están todas as modernas falando e alucinando con este ensaio ou con esta novela e digo, pero que xa existe isto en lingua galega, o que pasa que claro, en Barcelona e Madrid non teñen nin idea, entón porque non nos len. Entón, creo que tamén fai falta como unha crítica que poña tamén as novidades ou os repertorios que xa existen en lingua galega tamén como en diálogo, non? Cos sistemas máis próximos, digo o portugués ou digo o francés, o español, o que sexa. Digo español porque é o que máis nos come, non? O que máis vai na nosa contra. E a min particularmente dame moita rabia cando consumo iso, literatura ou ensaio en español, que se vende, non? Como algo tan novidoso, rupturista, transgresor, e non xa levamos a mellor tempo facendo ese repertorio. Entón tamén nos fai falta como poñernos en, non sei, como dentro da crítica, non? É iso. Antes de ir á última cuestión, non sei, Roberto di... Vale, entón vamos a iso que ficaba pendente de Isaac, que preguntaba pois que persoas poden chegar a influir, era iso que faltaba, non? Sí. As túas preguntas. É certo que dis que aí o mercado é limitado, pero porque se é limitado non significa que non ten actores. É dicir, o Faro de Cultura chamaron varios editores queixándose de críticas que publicas. De feito, eu xa non traballo no Faro. En que momento? De que época estamos falando? Pois, ano 2024, eu sei canto. Despois eu empecé a través despois da pandemia, así que ese período. Falo da pandemia porque son esas fronteiras que xa, senón, non me acordo.
quer decir que non hai un mercado, pero hai actores do mercado, entón tamén influen. Iso que dis do ánimo normalizador, eu ás veces atribúo máis ben a unha especie como de clima xeral, non? É dicir, que hai unha especie, iso dicía o Ángela moi ben, non? Como está en galego, ímolo apoiar. Entón hai como unha especie como de clima xeral que cando saes desa liña, pois sí que te acusan de prácticamente que és un de contrarrevolucionario, que ves aquí a defender non sei que cousas, non? Iso tamén o notei a nivel persoal, pero eu creo que sí que conviven as dúas cousas. O ánimo normalizador, lóxicamente, despois de 40 e pico anos de democracia, a mí xa me parece un pouco absurdo. É dicir, se o sistema non madurou, xa non vai madurar. E por moito que esteamos aí dándolle os parabéns a todo o mundo que publica algo, non? Despois ti preguntabasme do impacto económico. O impacto económico, iso variou en todas as linguas. É dicir, na década de 1980, se alguén publicaba na Nova Velia del País unha crítica positiva dun libro, inmediatamente o mellor vendía 5.000 exemplares. Iso hoxe acabou, pero acabou en Galicia, acabou eu creo que en todos os sitios. Que ocorre agora? Agora creo que hai dous fenómenos interesantes que hai que tamén analizar. Un é que os libros funcionan moito co boca en boca, é dicir, hai como unha especie como de acumulación de apoios ou de vínculos con eses libros. E de feito vemos que case sempre agora os bestsellers, hai como nas librerías hai como dous lugares, uns bestsellers, vamos a chamar obvios, non? Que sei, o Premio Planeta, e depois hai uns bestsellers, bueno, que pode saltar a lebre, non? Cada ano pode haber un distinto. E aí ese libro, decir, o que sei, El infinito un junco de Inés Vallejo, agora últimamente La península das casas vacías de David Zuclés, son libros que funcionan por ese boca a boca, que se vai acumulando. De primeiro hai como unha especie de pequena atomización por todas as canles, os libreiros, principalmente, os libreiros venden moitos libros, prácticamente a maioría que se vende grazas aos libreiros, os bibliotecarios, por suposto, e tamén esas voces que nas redes sociais vanse acumulando unhas ás outras, unhas vanse repetindo as outras. De feito, hai bookstagrammers que están pendentes de aquel falou de tal libro, vou collelo para tamén eu falar del, porque iso sei que vai dar visitas, porque hai moita xente que mira eses vídeos, xa lido o libro, porque o que quere é refrendar a opinión que ten sobre o libro. E chega un momento que esa espiral chega a un punto de que xa non fai falta facer nada máis, porque xa ese libro ten unha lapela que pon quinta edición, ou xa cando chegas á librería e preguntas, porque a xente chega ás librerías e pregunta cal son os libros máis vendidos, tú xa yo dis, entón a partir de aí xa entra nun circuito. Recordo o caso de Los Asquerosos, que foi unha cousa irrepetible. De feito, depois Santiago Lorenzo sacou outro libro e non pasou completamente desapercibido, pero naquel momento a xente entraba pola porta porque, no, es que me dijeron este libro se vende mucho, non che dice nin que está ben nin que está mal, sino que se vende moito. É dicir, o valor de venda como un valor literario, non? E eu creo que todos participan niso. O que non existe xa ese valor cualitativo, é dicir, que aparece unha crítica nun sitio e que a partir de se venda. Home, eu alégrome que Ima consiga vender 10 exemplares. No, pero eu aí, claro, como teño visión de editor tamén, ten saído no zigzag un autor e non se nota nas vendas. Digo vos máis, non se nota nin os premios. É dicir, outro día deron os premios Follas Novas, e garanto vos que iso non vende un libro. É dicir, non hai ninguén, o mellor alguén pode preguntar, bueno, porque se lle ven unha onda, pero iso non vende. É dicir, Rosa Neiros, que ganou en novela, Marta Álvarez Landesa, que ganou en poesía, por decir dos varios premios, non creo que vayan vender máis do que venderon ata agora. E os premios que veñen de outro... Claro, pero iso é outra historia. Aí xa entramos nun debate que non sei se para hoxe. Claro, un premio nacional non ten nada que ver con iso. Incluso o premio da crítica española xa ten outra influencia. Estamos falando de fondo e a crítica que tiene unha das súas funcións é criar valor ou destruir valor asociado a un produto literario. A crítica literaria galega hoxe en día e outros instrumentos como os premios teñen capacidade suficiente para criar valor, legitimar socialmente un libro. Temos moitas dúbidas, pero sabemos que un premio, ¿no?, en principio asociado a outra, como se chama, institución literaria, sí que crea valor, diríamos, é como que se nós, como sistema, non temos as ferramentas, hai outro sistema que nos preenche ese, ¿no?, que se nos cubre ese. Os premios nacionais parece obvio que sí que teñen, diríamos, esa capacidade tanto de impacto no mercado como de impacto na creación de valor. Pero é unha certa, ¿no?, relativamente xoxe. Un problema. Sí, para a xente que descoñece bastante como funciona tamén o sistema literario galego, que non é consumidora tampouco de literatura en galego, creo eu. Entón, o feito... Para os que estamos dentro, creo que tamén. Que tamén funcionan os premios nacionais. Celebramos, Sí. é dicir, e situámoslo como, hoxe en día, penso que como índice fundamental de medición da cualidade literaria das obras en galego. O premio nacional. Ti crees?
Foi obrigada nesa. Sí, sí. Elemento recurrente. O criterio de cualidade, ano pasado, non tenía conta, pero ano pasado, ese é o criterio de cualidade que estaba en boca de editoras, de escritores e escritoras, do Premio Nacional, e o que se dirá antes que son os literatos. Nós producimos moi ben, escribimos moi ben, como demostran os premios nacionais de este todo o mundo. Digo a visión sobre o sistema literario Claro, galego. sempre era como a oposición entre mira que literatura tan precaria temos, Sí, vale. No, o sea, mira que precariedade, que mal nos tratan, a pesar de ter unha grande cualidade referendada por tantos premios nacionais nos últimos Isto anos. creo que nos leva a cal é a posición que o sistema literario galego dentro do sistema literario español. Dentro, fora, máis, que se os sistemas, senón, isto nos leva a outro tipo de debates de como se localiza a cultura galega dentro da nosa cultura española. De que grau de autonomía relativa ten ese sistema dentro do sistema. Que a autonomía non é bajo poder e con instancias de legitimación non necesariamente vinculadas ao Ministerio de Cultura. Sí, eu teño a sensación de que moitas veces funciona como profecía autocumplida, ¿no? De dicir, mira que vos somos, que no experimental, sabemos que igual esas obras que escollen, en algún caso sí, noutro se cada non é o millor tampouco dese ano, nin desa autoría, pero todo nos fai ilusión, entón vendémolo como un grande éxito, inda que saibamos que non. A mí dame a impresión de que un pouco é iso, non? Polo menos para a xente que estamos así dentro do... Do punto de vista particular, que iso alimenta capitais particulares. Sí. Valoriza moito a trayectoria e a acción de determinados agentes que son merecedores deses premios. A cuestión é do punto de vista sistémico. Claro, sí. Como impacta, non? No grau de autonomía e autonomía do sistema literario galego en relación co español. Obviamente, do punto de vista particular, forza e premios que creas unha carreira. Despois, acabarás escrevendo en medios estatais e acabarás indo a Manila ou a corresponde, que non sei, en circuitos de servicio. O debate aquí é a nivel sistémico. Pero si ben sistémico igual como recoñecemento no exterior e tal, pero non creo que cambie a recepción das obras antes ou despois de ser premiadas. Eu non creo que se modifique moito, por lo menos para a xente que vai a crítica. Eu creo que da crítica, o sea, nacional, sí. O sea, O nacional. Creo que a xente que non ten unha relación coa Polo literatura. ministerio, díselo. Sí, ca literatura que podemos ter as persoas que estamos aquí, vai a unha librería e di, Premio Nacional, pois vou coller este para ler, o sea, como un criterio de autoridade para, non? A nivel de presenza física nas librerías. Sí, eso sí. Claro. Van por la porta e van a estar ali en un lugar preeminente, Claro. por lo menos nestas grandes cadenas, ¿no? Claro, pero xente que está un pouco, digamos, fora do circuito tamén do sistema literario, diría eu, non? Non sei. Non sei, Laura, se querías comentar algo. Sí, no, que ese tema dos premios está na propia web da Asociación de Editoras Galegas, e se lees o estado da tal, pois, das cifras puramente económicas, como decía eu antes, como factores que despois os premios como referente de fortaleza, ¿no? Entón, o que decías dos premios Follas Novas, sería moi interesante ver agora, relacionar os premios, as vendas que teñen, se en algún momento no futuro os premios Follas Novas fanse de outra maneira, son retransmitidos pola tele, teñen un sistema de... porque tal e como son e como se dan todo o proceso Follas Novas non teñen casi en cabeza, non sei se saber como hai, pero nos mandan un Excel a todas as editoras para proponer a outras e acabas enchendo cousas que nin liches, nin al final solo se te coñece, mira, fulano, le voy a poner una X, me engano, non sei que, e así son as rondas, non? Eu dubido moito que alguén lea todo o que se premia, pero eso é outra historia. Pero se en algún momento no futuro, con outra maneira política, porque están as Follas Novas, se lle dá momento de celebrity, ¿no? E a alfombra roja, e venga e tal, aí o mellor sí que ten unha reflítese nas vendas de outra maneira. Estaría ben que tomando datos ahora, porque a cambio para ver. Pero que igual a función dos premios non é tampouco a de vender, ou polo menos non debería ser a principal. Se despois os reflites no mercado ou non, bueno, estupendo, é positivo, pero non é a función. A función sería, pois premiar a excelencia, o mellor. Fagas ou non se faga, que se cadra moitas veces non se fai. Inevitablemente, se premias a excelencia, a xente vai querer saber o que é a excelencia e vai a ir ao mercado e ler, e iso é xerar de alguma maneira, se se fan ben ou que realmente faz un sistema que realmente moita xente lea o mesmo, vote o mesmo e, en fin, que se xere a excelencia, pois
está ben que se refleja nas vendas e que a xente lea suposto. excelencia, democratizamos a calidade, non? Que pasa ou non pase? Pois non, porque ao final é un obxecto de mercado e que as propias empresas fagocitaron para vender máis, pero idealmente estaría ben, suposto. Estaría de maravilla, pero igual é que os sistemas que se artellan para a escolla de premios non son os máis aceitados tampouco para premiar a excelencia, e aí igual iso ten máis incidencia que a crítica. Quer dicir, se ti premas sistemáticamente obras que despois, cando a vas ler, pois non cumpre as expectativas, e realmente o que ti ves na lapela do libro cando alguén gañou un premio é premio, premio, a críticas claro non les nunca, que o que sucede non con máis frecuencia, pero o que aparece ali na cuberta, sí. Ten dos premios outro tema tamén. Vamos a abrir, se vos parece, unha segunda rolda, porque está Sira, despois Alberto. No, sobre o mesmo tema. A ver, o que sí é certo. Tedes que partir dunha base, por exemplo, nas bibliotecas. As bibliotecas, a inmensa maioría son bibliotecas dunha persoa que non vai ter tempo para facer unha selección profunda do que ten que marcar, que vai a ter moi pouquinho dinheiro, entón que vai facer? Vai a ir. Se este libro gañou un premio, o que non está. Que podedes ver os fondos das bibliotecas pequenas van a estar, as súas novidades van a ser el libro que gañaron un premio. Entón, sí que para nos ten un impacto. Máis que as críticas, non, supoño. Este premio, os premios tamén hai tipoloxías de premios, máis autónomos, entón digamos para o mercado, ten o Premio Nacional de Literatura, que é o Premio Planeta, que hai de todo, os premios Ollas Novas, por exemplo, porque o sector son, claro, elementos legitimadores. Mas en moitos casos o propio premio que che garante a publicación, claro. Sí. Casos, e hai temos casos de xente que evitan en función dos premios que gañan, incluso que ten un ordenado, digamos, en función deses premios. Entón, o impacto que teñen o sistema de premios no campo editorial, sobre todo bastante determinante. Está por ver si a crítica, si a valorización, si ten ese impacto no mercado. Obviamente outros impactos, claro, que ten, pero outro tipo de capitais simbólicos, tipo de capitais que contribuirán a entrar na historia da literatura, se queredes, unha historiografía literaria, mas o mercado ten menos impacto. Sí, eu creo que eso sucede en todos os sistemas literarios, non? Que o papel da crítica igual é máis de a hora de establecer un canon, ou a hora de cotexalo co que é o propio sistema, establecer comparativas e tal, e os premios, pois a súa función é principalmente ampliar. Antes falaba moi rápido, Non pasa nada, No, dixen antes como estábamos falando destas cousas, eu tiña como dúas reflexións que en realidad traio tamén a mesa da tarde, pero eu son moi crítica co sistema literario galego en moitas ocasións, dunha maneira crítica, o sea, constructiva para que mellore, pero no caso do Premio Nacional de Cómic a Bea Lema, por exemplo, porque as nosas autoras están editando no sistema literario español ou francés, porque aquí non teñen cabida. E pasa moito tempo para que esa obra saia en galego, como editora que non é galega. Pues no caso da Astiberri, o Corpo de Cristo, é un exemplo como paradigmático de como as librarías e as bibliotecas, cando queremos ofrecer o libro en galego, porque teñen masa lectora, non hai ese libro, non? Ou, no caso da normalización de que estades falando, non sei, porque o cómic o traballo moi especialmente, entón traio aquí, no caso da normalización e no caso dos premios Follas Novas, nunha mesma categoría metes cómic infantil juvenil, adulto, e cousas que non son, o sea, que non son merecedoras de estar nominadas. Entón, por encher a categoría, metes calquera cousa. Cando estamos convivindo cun sistema editorial en castelán, que estás todo o rato vendo onde está a calidade, e nós non estamos indo aí. Nos quedamos aquí e parece que vale porque xa o metemos en galego. Non, hai que invertir se queremos realmente competir. Eu sempre digo, oxalá ter moita obra de creación propia, pero eso supón
apoiar os creadores e ilustradores o tempo de traballo que leva e se non traducir tamén, non? Pero é que non temos as dúas cousas e nesta historia de normalizar pois é un coladero, que sería o que é lector de cómic, sabes? Non é mal para o cómic galego, non? Aceptar calquera cousa. Eu entrego moitísimo a crítica por visión, quero decir, do que non, claro, prefiro non falar desas obras cando nin mercadas para a colección. Moitas veces é que entramos neste bucle de alimentar coleccións que falaremos a tarde, perdón, pero meter coleccións porque é o que hai e ás veces entón é malo para o sistema literario porque parece que todo vale, non? Que se fala de Eu penso que iso tamén é común ao resto de sistemas. sí. Esa aceleración dos tempos de creación, as editoriais pois gañan máis cartos cantos máis libros publican. É unha cousa así un pouco perversa, non? De mercado bursátil aplicado á literatura. E nós caemos tamén niso, polo menos algunhas editoriais, non? Xerais e Galaxia, fundamentalmente, non? Que son as que teñen máis capacidade de venda. Ás veces as obras, dis, ostras, é que isto con un ano máis ten un gran potencial. Esta novela ou este poemario, se traballase, se correxise algunhas cousiñas, se traballase este personaxe, pero que van así. Aí tocase sen corrixir. E ese moitas veces é o problema, máis que a crítica, incluso máis que os premios, non? Pero pasa tamén con literatura en castelán. Que sucede? Que a literatura en castelán pode con iso con todo. Pode con que o 90% sexa un pouco parralleiros, me permitides a expresión, pero por iso non se vai resentir. Entón, nós aí temos un problema, porque somos moitos máis críticos co que se publica en galego que co que se publica en castelán, non? Eran un par de cuestións menores, algún ten a ver con os premios, non? Que antes falei moi rápido, porque Isaac colocou varias cuestións que me parecen moi interesantes, non? E basicamente son, xa digo, menores, mas son preguntas concretas. Cal é a presenza que ten a crítica, que é unha lei da crítica, non? En xuris de premios e novos sistemas culturales. Isto é, que crítica de libro galego en un tempo que na XL, no Xornal de Letras, había aí un apartado e estaba Carlos Quiroga por aí polo medio, que desapareceu e tal. E se nota que apuntaba a Ángela tamén, non? Está impuesto no pasado de sistemas. E enlaza tamén con unha idea que tamén era relativamente central no primeiro encontro, que era a necesidade de internacionalizar, non? Internacionalizar. Entón, en que medida a crítica ten presenza nos premios, eses elementos legitimadores, non? A diferencia de facto que teña no mercado, que xa o falamos, non? Pois iso, a presenza que ten nos xuris de premios e a presenza que ten en medio de outros sistemas culturais máis ou menos próximos. Está claro, primeiro, pois, a ver, realmente premios que soliciten a Asociación Galega da Crítica persoas para formar parte do xurado, hai moi poucos. Hai o de narracións breves de o Manuel Murguía, de Arteixo, que todos os anos, igual que a Elga solicita que envíe alguén, eles deciden colexiadamente, non sei qual é o seu sistema, tamén piden a Asociación Galega da Crítica, non? Entón, ali, bueno, debátese, que haxa quendas, que non vayan sempre as mesmas persoas e tal. Despois, moitas veces, é a título persoal, que vayan unha persoa en concreto. Non se dixen asociación para solicitar asesoramento, que envíen a quen consideren oportuno. Moi poucos premios, o fan. Por exemplo, o Premio Nacional, o que dá o Ministerio, non se pon en contacto para nada coa Asociación Galega de Crítica. Os que dá a Asociación de Crítica Española, que se deron que se fallaron a semana pasada, non? Aí sí, de feito, os tanto de poesía como de narrativa escolle a Asociación Galega de Crítica. Dirixense, hai persoas, ademais, que pertencen ás dúas asociacións, como Olivia Rodríguez e Dolores Vilavedra, que ademais están as dúas na directiva tamén da Española. Entón, serven así un pouco delo, e ali, colexiadamente, as persoas que forman parte da asociación, bueno, pois hai unha votación, primeiro hai proposición de obras, cada quen pode enviar todas as obras que considere oportunas dun xénero ou noutro. A partir de aí, con un tempo para poder lelas, hai unha segunda quenda na que cada persoa escolle tres ou cinco, xa non sei, 5 de cada xénero. E despois hai unha xornada presencial onde se debate e se vota. Eses son os que despois se levan ali, non? Sí, pero quitando esa relación puntual, realmente non hai moito máis.
non hai moito máis. Ás veces para a revista Ínsula, pois si piden unha persoa da asociación, e ás veces non se queda da asociación, para facer o balance anual, pero bueno, pouco máis, non? E si, sería interesante. Sempre hai o medo de ata que punto si e non, se hai unha fagocitación por parte do sistema español se participas ou non participas, encontrar ese equilibrio tamén é complicado, non? É porque moitas veces son nos queren país, o tamén che dixo, verdad? Non, tampouco se dirixen case nunca, non. A título persoal tamén, pois porque coñece unha persoa por outros motivos, pero a asociación non se dirige. Laura, penso que tiene unha palabra pedida. Sí, que se fala, en referencia ao que falabas antes dos libros que teñen moito potencial, pero que están a medio coser, que o inglés ten dúas palabras, ten o publisher e ten o editor, e creo que aquí a nos fallanos por completo a figura do editor, unha persoa que tamén faga crítica dentro da editora, que é un manuscrito e tú como editor falas esta autora de opinó esto, opinó tal, ¿no? Creo que eso aquí, nas prácticas editoriais, editores, editoras dese tipo, que eu saiba que fan ese traballo contadísimo, ¿no? E iso é o anche de todo. E eu entendo que que non exista esa figura ten que ver coa necesidade de estar sacando novidades, por lo que falábamos antes, que aquí o verdadeiro motor de todo é facturar, ¿no? E iso era que tamén está baixando moitísimo. Decías que antes que era unha falacia o nivel de corrección e grallas ortotipográficas, para mí non é unha falacia, para mí é gravísimo o que vexo, que se publica, que sae e que se está descollando moitísimo. Eu, por lo que veo, por lo que ten aquí nas mans, falo do sistema da lei, ¿no? E era simplemente, non era unha pregunta, era unha chea, porque esta exageración de novidades está afectando a nivel moi estrutural do que sae, do que se vende, e que estamos deixando aquí a nivel. Eu, aquí o que pasa é que teño que falar como editor, non como crítico. Non hai editores dese estilo en Galicia non por culpa dos editores, por culpa dos autores. Os autores non queren que lles toques nos seus textos. Os autores querense que xa saben escribir e non admiten que lles faga suxestións. Autores e non lectores, non? Xa, pero nos egos vai así. E despois non é certo tampouco que sexa porque hai demasiadas novidades que cumprir. A vida media dun libro entre que se escribe e se publica é de 2 anos. Non me parece tampouco que sexa unha cousa moi apurada, salvo algúns casos concretos, sobre todo os que se refiren a premios concedidos, non? Se efectivamente gañes o premio Xerais, vai ser nese ano. Pero se ti lle mandas un libro a Xerais para que te publique, 2 anos, 3 anos. E os escritores pensan que iso é mortal. É dicir, a mí mándame libros, nos en Aira tardamos 3 meses en dar unha contestación. Pois hai que medir que para dentro des 3 meses o libro xa quero que estea na rúa. É dicir, hai un auténtico descoñecemento de como funciona o sistema editorial. Entón, eu creo que neste caso hai outros que son culpa dos editores, pero nisto non creo que sexa un culpa nin do mercado, nin desas necesidades, nin nada disso. O que hai é que en Galicia, a diferenza de outros mercados, o escritor galego ten un poder preponderante no catálogo das editoriais galegas. En castelán, as editoriais realmente viven das traduccións, non viven dos autores en castelán. O que moviliza calquera sistema que non sexa o inglés son as traducións. En Galicia iso non funciona así, porque as traducións son marxinais. É dicir, tú publicas unha traducción e como moito vas conseguir unhas vendas limitadas. En cambio, o que manda é o escritor galego vivo. Por qué? Porque o escritor galego vivo é o que consegue, pois, co súa propia presencia, co seu propio corpo, a través das redes sociais, a través dos actos, vender libros. E se unha persoa activa consegue venderche libros. Neste país hai autores que simplemente saíron publicados porque saben que arrastran, pola súa personalidade ou pola súa posición no sistema, arrastran unha serie de vendas. Porque estamos falando no principio, é dicir, nós non temos un mercado, nós temos unha especie de sucedáneo de mercado que se conforma con vender tiraxes de 500, 750 exemplares. Por lo tanto, para iso é máis útil a figura dun autor que movilice, ou que vaya peregrinando polas escolas, que a figura de traermos a Follner o galego. Iso é o fundamento. É o traballo da edición tamén, dicirlle esas autorías que boten o freo un pouco. Claro, pero... Por feito que o editor non ten autoría. Eu, se vou arriscar os meus cartos, nunca permitirei que un autor
E eu estou de acordo contigo, pero o que che digo é que non é fácil, sabes? Eu teño moitos, eu teño roto a cabeza bastante por cousas destas, é dicir, os autores é raro que queiran iso. E autores que teñen premio. Mira, eu fui xurado do premio Torrente, porque como gañei o anterior, fun este ano o premio xurado. Ali decidiuse premiar unha obra que estivemos a piques de poñer na acta, necesita unha profunda revisión editorial. Garántoche que a non ser que a autora que gañou queira facer iso, ese libro sai como está. Porque ela vai chegar a dicir, eu teño un premio. Por lo tanto, eu non teño por que cinxirme o voso desexo. E como ese libro ten que sair sí ou sí, vai sair. As bases non indican para nada que teña que o premiado corrixir o seu libro. Non, nas bases do Torrente non hai unha editorial, está a Deputación da Coruña. Pero as bases non indican nada de que teñas que chegar a un editor e facerlle caso ao editor. Pero que requires son modificables, non? As bases son modificables, son pactadas, hai xente que redacta esas bases. Xa, non sei, no futuro podese facer iso, pero de momento as únicas bases que son restrictivas a día de hoxe son as do famoso Ángel Fole, que o que di é que non fagas publicidade subliminal do tabaco, nin que haxa sexismo. De momento, que eu saiba, son as únicas bases que son restrictivas co que se presenta. Iso estaría moi ben, eu estaría moi a favor, pero de momento non existe. Entón, o autor que ten un premio, chega a editorial dicindo, non me movas unha cova porque eu gañei un premio. É así de sinxelo. Pero hai moitos que se publican que non teñen premios, por suposto, e que son autorías novas. Por suposto, pero entramos nunha dinámica, claro, entramos nunha dinámica... Tampouco se corrixen ou tampouco non se orientan. Sí, pero eu digo, xa falo a nivel persoal como editor, que si intenta ser intervencionista e encontraste con resistencia. Hai xente que non quere que lle toques o seu texto. Entón, ti xa escolles se queres publicalo, non? Pero é moi difícil. É moi difícil negociar cos autores para que cambien os textos. A cultura inglesa xa está habituada a iso. De feito, hai autores que son de aquí, que depois van publicar a Inglaterra ou Estados Unidos, que o entenden perfectamente, e en cambio aquí non o entenden. Como, perdón? Cada vez menos. E iso é unha figura no sistema galego e español, unha figura en decadencia completa. Somos nas editoriais pequenas. Sabes quen fai iso agora? Os axentes. En español son máis os axentes. É dicir, o axente xa lle fai ese labor de traballa isto, traballa outro, porque desa maneira vou non colocar mellor entre a editorial e outra. Pero xa non hai ese... A ver, si, pode facer algunha suxestión, pero xa non hai aquilo que había antes. E en Galicia con todo hai que destacar algunhas figuras. Carlos Lema, por exemplo, foi un editor intervencionista de primerísimo nivel, non? Sí, pero bueno, pero Carlos en sentido foi casi un xigante, é dicir, fixo moitas. Eu sentindo moito, teño que deixar o debate neste punto álxido de tensión, pero xa estamos un poquinho encima da hora e estaba vendo un melón aproximarse. Entón, penso que o podemos deixar aquí, continuamos á tarde ás 4, coa terceira mesa redonda que nos falta, que é de bibliotecas, Inma está a chegar, que é a terceira persoa que nos faltaba para esa mesa. E nada, agradecer moito a presenza das tres persoas nesta mesa, de toda a intervención que houve do público. E pronto, xa está. Xa está, non teño máis que comunicar.